Ben, teño que decir que como declaración de intencións, como planificación, é unha planificación que semella completa, o que sucede é que me quedou esa sensación de ser eso, plans, propósitos, pero sen demasiada concreción, ¿no? Creación de manuais, establecemento de accións educativas, pero claro, que accións educativas se levaron en concreto, en que consistiron, cantos manuais se elaboraron, si é que xa están elaborados, porque parece que vai ser todo como a partir de agora, non? Non sei o que se ten feito hasta agora. Se dice que se ten reunido con todas as organizacións que así o solicitaron, nos lle preguntamos con cales en concreto e con que resultados, evidentemente, porque non se mencionou ningunha, hai moitísimas sociedades protectoras, moitísimas asociacións animalistas, a nos nos trasladan unha dificultade para ter esa interlocución, e se nos dice como resposta que se reuniu con todas os que o solicitaron, pois, si se nos pode decir con cales e con que resultados e con que fin, evidentemente, non? E despois está a cuestión dos recursos, ¿no? Que a nos nos parece moi importante, ¿no? Se nos facemos unha idea, por exemplo, dos datos, ¿no? No ano 2013 houve aproximadamente 13.000 abandonos de animais domésticos en Galicia. Aplicando a sanción correspondente por facer un exercicio aproximado, se implicaría 4 millóns de euros, ¿no? Bueno, esos 4 millóns de euros en función da normativa deberían adicarse a campañas divulgativas. Parece que é unha cifra importante, ¿no? Se tomamos datos oficiais sobre sancións efectivas, ¿no? Interpostas no ano 2014, 265 sancións por maltratos. Falábamos antes de que as sancións mínimas eran de 100 euros, as máximas 30.000. Entendemos, polo tanto, que esas case 300 sancións por maltrato incorporarían unha serie de recursos importantes, non? Que se traducirían en campañas concretas ao longo do ano 2014. Que campañas concretas, en que centros, si son, por exemplo, educativas, con que volumen de nenos. Es decir, o que pediría sería un pouco de concreción, xa lle insisto que como borrador dunha planificación, bueno, non está mala resposta, o que sucede é que nos falamos de recursos concretos que teñen que ser obtidos a partir da resolución dos expedientes sancionadores, e, polo tanto, de partidas económicas concretas que se teñen que traducir en programas concretos e en actuacións concretas no ámbito divulgativo da prevención e por suposto, da educación, non? E, nese sentido, a súa resposta, sinto decilo, pois, carece de concreción dende o noso punto de vista. E a nosa función, dado que nese sentido fomos tamén o grupo que foi propoñente ou asumiu a ILP, que non foi outra cosa que asumir unha ILP feita por un colectivo evidentemente animalista, pois tamén velar porque se apliquen as leis que se aproban e as modificacións regulamentarias a un nivel de concreción que nos permita coñecer si en realidad se está levando a cabo pois o desenvolvemento normativo, non é outra intención. Máis nada. Gracias, señor.